En 1992, a cidade da Coruña foi testemuña dun dos crimes máis arrepiantes da súa historia. Un caso que conmocionou a toda Galicia e que quedou gravado na memoria colectiva. O crime da maleta. O 19 de maio de 1992, Pablo Rodríguez Pérez, un neno de tan só 12 anos, desapareceu sen deixar rastro. Pablo era un rapaz alegre e estudioso que cursaba sétimo de EGB no Colexio dos Salesianos, situado a escasos 100 metros da súa casa. A autora do crime foi Pilar Mazaira Álvarez, unha muller de 52 anos, natural de Toreno, en León. Pilar era veciña e socia da nai de Pablo, Purificación Pérez. Eran propietarias xuntas dun ximnasio feminino. Unha persoa de total confianza para a familia. Vivían no mesmo edificio da Rúa Hospital número 21, no centro histórico da Coruña. Aquel día fatídico, Pilar esperou ou atopou a Pablo cando volvía do colexio. Convidouno a subir á súa casa ao 5º piso. Alí, segundo a súa propia confesión, utilizou unhas medias para estrangular ao neno. Despois, agochou o corpo nunha maleta. Os golpes na cabeza e a asfixia acabaron coa vida do pequeno Pablo. Pilar tentou desesperadamente ocultar o seu crime. Finxiu un secuestro, chamando a nai de Pablo cunha voz impostada con acento francés para exixir un rescate de 30 millóns de pesetas, uns 180.000 euros. Transportou a maleta co corpo do neno, que pesaba 50 kilos, ata a estación de tren da Coruña. Dende alí, baixo o nome falso de Jacqueline Harraz, envióna a Madrid por paquetería. Pero o seu plan macabro non durou moito. A nai de Pablo, Purificación Pérez, recoñeceu a voz de Pilar na chamada do falso secuestro. Pese ao acento francés, unha nai sempre recoñece a quen coñece ben. A policía actuou con rapidez, atopando a maleta en Madrid e o corpo do pequeno Pablo, que levaba consigo os seus libros de sétimo, unha moeda de 500 pesetas e a súa frauta do colexio. En menos de 24 horas, Pilar Mazaira foi detida. Durante a reconstrucción xudicial dos feitos,